porque aquí peor non podemos estar. Diredes moitos de vos, cando lixedes no periódico, Espazo Común presenta as autonómicas. Xa están aquí estes outra vez. Pero que pesados. Pero por que se presentan? Por que non se presentan? Pero que aliada que hai... Eu só vos quero roubar hoxe uns minutos explicándoos, non só porque nos temos que presentar, senón tratando de que vos impliquedes en algo que é unha obligación. Non é unha obligación en beneficio personal, pero é que co escenario donde vivimos, donde nacimos e donde temos pensado, pois seguramente máis lonxe que pronto morrer, nós non podemos pasar de puntillas sobre o que está pasando en esta provincia. Dimos datos. Datos gustanme poucos, pero que sean moi claros. Ourense é a provincia máis envellecida de España. Pero Galicia non é a comunidade máis envellecida de España. Ourense, sí. A máis envellecida de España é Asturias. É Castilla y León. Pero Ourense é a máis envellecida de España. Ah, pero é que é a terceira máis envellecida de Europa. É que a proyección a 20 anos fala de que é unha das provincias máis envellecidas do mundo. Isto son datos que están aí. Non mos invento eu, non? Cando miramos datos envellecidos, a ver, que é iso de envellecido? Por moi fácil, mira. Temos 92 concellos en esta provincia, 92. En 7 concellos hai máis traballadores que pensionistas. En 7. En 85 hai máis pensionistas que traballadores. Vendo este panorama, os que ainda nos queda algo de folgo e a xente xoven que está desde aquí, a non tan xoven, hai que tomar unha decisión. Dicimos, oiga, que facemos? Seguimos, como di Baltar, todo vai ben? Ou como di Feijó? Ou como llega algunha xente do Partido Socialista? Non, es que Ourense, estou de mítines de Ourense aburrido. Estou do termalismo aburrido, pero é termalismo, é máis termalismo, congresos de termalismo, e non hai un solo balneario na cidade de Ourense. Non hai nada. Promesas, promesas, promesas... Bueno, como é a miña presentación, quen son eu? Falaron ben, non lles vou pagar nada, tamén, quen son eu? Pois eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen diz, un ninguén. Con estas verbas coas que empeza o primeiro libro que li na miña vida, Memorias dun neno labrego, quero usalas porque son bastante acaídas ao meu ser e o orgullo que sinto por ser desa Galicia interior, desa Galicia baleirada, da que falaba Pachi. Unha Galicia interior, un Ourense, para máis señas, que como Balbino, xa se mencionou aquí, padece a discriminación e o desleixo de quenes toman as decisións. Un Ourense, que igual que a Balbino, ten que espertar. Ten que sentir que é dono do seu ser. Ten que sentir que ninguén lle vai vir, como ben dixo Pachi, ninguén lle vai vir desde fora a arreglar o que ten que arreglar eles. O que temos que arreglar nós. Un Ourense que se rebele contra o establecido. E loite polo que lle pertence. Unha provincia, en suma, de cidadáns que non teñen por que ser máis ca ninguén, pero que tampouco queiramos ser menos ca ninguén. Ou arreglamos nós, ou isto queda sin arreglar. E como arreglamos nós? Pois cando se xuntan un grupo de mulleres e de homes como a vos, e como a nós, e cando hai un home que é un profesional, un licenciado en Dereito, un expediente académico impresionante, e que como Franque dice, non, pois collo a bandeira, veña, vou eu. E detrás del vamos un montón deles, a donde haxe que ir, porque isto non é nin pa Fran, nin pa min, nin pa ti, non, isto é para este colectivo que se chama Ourense. Canto costa que isto salga ben? Isto costa exactamente 10.500 votos. Nos presentámonos fai un ano, en 20 días, quitamos casi 4.000 en 10 concellos, xente como Ana, como Erika, todos. Pero agora son 92 concellos. E en 92 concellos, se queremos, se esta provincia quere, e se esta provincia se convence que non lle vai arreglar nadie, temos que poñer en Santiago unha voz de unha persona que nos represente.
pastora, os que estamos aquí, eu digo, ben, uns son malos e outros parecidos, eh? Aquí, se nós temos a chave, só temos unha raya roxa, a provincia de Ourense e os intereses dos ourensanos. Que compre, basicamente? É que é moi sinxelo. Compren recursos. Compren medios para esta provincia. Compren unha discriminación positiva que necesariamente pasa, e es van ser o eixo do noso programa, necesariamente pasa por 4 cousas. É imprescindible que se aposte pola creación e polo fomento do emprego. A xente non vai vivir no rural se non pode vivir do rural. Así de sencillo, así de sinxelo. Despois, é imprescindible tamén unha reforma do sector productivo, unha reforma agraria. É dicir, con esa fragmentación do terreno é imposible. Ya hai fórmulas, ya hai mecanismos para facelo. Compre que se apoie o establecemento de industrias de transformación dos produtos agrogandeiros e forestales. E así, por que non? Cunha fiscalidade que os favoreza. É importante. É dicir, non vemos como se están primando para que determinadas empresas se asenten nos entornos urbanos, en Portugal incluso. Canto dinheiro lle dá a Xunta Citroën ao cabo do ano? Porque é estratégico, porque non pode tal. E acaso o noso rural non é estratégico tamén? Iso é o que nos xogamos. E para iso compre forza, e para iso compre ser decisivos, e para iso compre petar encima da mesa. E esta tarea non é para arreglar a vida a Franca, e afortunadamente non lle compre para nada. É para romper unha lanza por unha provincia que ten que resignarse ao ser a máis bella do mundo. Non é unha exageración. A máis bella do mundo. Eso de bello dicimos, os que somos bellos, dicimos que venga, porque somos moitos bellos? Non. Bellos, eso é unha proporción. Bellos igual somos os mínimos, o que non hai é novos. Polo tanto, creemos espacios. Seamos valientes. Fai propostas valientes, Fran, e vamos estar detrás de ti todos. Eu só vos podo dicir que onde vaya Fran, de día e de noite, eu e moita máis xente estaremos sempre contigo. Compre. Que sexades conscientes desta situación, cómprennos as vosas mans. Se vos vos conformades con esta provincia minguante, esmorecente, ensimismada, nunca veremos unha provincia moderna, aberta, participativa, unha provincia que encare o futuro sin medos. Entre estas dúas cousas, a miña escolla está clara. O meu voto vai ser útil non para min ou non para Espazo Común, vai ser útil para Ourense. Eu quero que o vosso voto sexa útil para Ourense. Precisamos uns 10.000 e pico balbinos e balbinas.